En lugar de aumentar, o que fixo foi recortar o financiamento do SAF. Os galegos e as galegas teñen que saber que entre os meses de xullo e agosto o seu goberno recortoulle 17 millóns de euros a este servizo, o SAF colapsado, e o que fai o PP é recortar fondos. Esta é a resposta que vostede lle dá ás traballadoras do SAF que tuveron que ver como unha das súas compañeiras era asasinada brutalmente este verán. Señor Rueda, esta situación ten que cambiar. Por iso pregúntolle que vai facer o seu goberno para protexer as mulleres que traballan no SAF, que fan unha labor que é fundamental para as familias e a sociedade. Que está facendo vostede? O de sempre. De que nos está acusando? De que somos os responsables dun suceso que conmoveu a toda Galicia, señora Pontón. De que un enfermo mental matou a unha traballadora e que todos nos quedamos absolutamente arrepiados. Ustedes o de sempre. Ana Pontón, investigadora policial, xa determinou os culpables. E o día aquí e se queda tan tranquila. Que o que está dicindo exactamente? Mire, señora Pontón, estamos traballando e presentaremos no mes de outubro a FEGAN un protocolo para defender estas mulleres, eso sí, en colaboración cos concellos. Espero que os do bloque se animen a colaborar. O mellor, escoitándolle a vostede, pensan que non teñen ninguna responsabilidade, pero sí que a teñen. E esta é a maneira de intentar arranxar os problemas. Se fora por vostede, xa está todo solucionado. A culpa é do PP, eu o digo aquí, fago as comparacións disparatadas e outra cousa mariposa. Pero isto non funciona así, señora Pontón.